Queima que soba o pan e a noite mere, as augas merman e chegue a seca, ainda que morra de medo se non te vexo, que ainda que tente o demo meu desexo. Pois Inmersión basicamente é un traballo, unha recompilación ou unha revisión, si, mellor unha revisión de 11 temas dos últimos 5 anos que tiña feitos para os 3 últimos traballos, Luas de Outubro e Agosto, O Mundo está parado e A Bola de Cristal. Pois é unha revisión deses traballos de fai moi pouco tempo, en 6-7 linguas, depende como queiras mirar, en 7 linguas peninsulares e con colaboracións de todos os puntos da península. Empezamos facendo este traballo dende aquí, dende a casa, facendo unha creación así como moi minimalista e rematamos en Cataluña con Vic Moliner e Pau Brugada, acabamos ali a produción. Os egos da revolución están roupa cinguida, escalas en modo maior copan todos os xous, describen un mundo invisible partido por 4, prometen que os demos e os anxos son da mesma cor. Si, é como unha revisión emocional, non? É dicir, a ver canta forza ten a canción independentemente da lingua na que se cante e se éramos capaces de trasladar esa parte máis emocionais da canción e trasladala a eses outros territorios e que eses territorios nos desen tamén a súa impronta, no? Que a fixesen súa. E eu creo que hai con temas que logramos especialmente, outros, bueno, a xente dirá tamén, no? Que non ten moito tipo de opinar, pero eu creo que temas como Fronteras, como A Tribo, Canción pa ver, que é o tema que está en asturiano, conseguimos darlle esa impronta deses territorios. E logo houve temas moi sinxelos de adaptar, como os temas que van ao castelán, que son Privilegio e Reconociéndome, que foi moi sinxelo, e había temas que para min era imposible adaptar, como Cedeira, porque non tiña sentido que a cambiara de lingua e que levase a outro territorio, non tería sentido, non? Pero bueno, sí, eu creo que calou ben, vamos, que foi máis ou menos fácil conseguir iso. Pintada de prata, soberbia ou tarada, chorando unha ausencia completamente chea. Sempre digo que este disco é un disco que é un pouco un agasallo que eu lle fago ás miñas fillas, a miña filla e o meu fillo, porque é un disco de xente que eu admiro. Evidentemente podería haber un montón de xente máis, porque admiro moita xente que non está, pois, porque non cabe nese espazo, no? Pero non só de xente que canta aquí no país, en distintas linguas, en galego ou en castelán, galegos daqui, porque hai certo que a xente que canta en castelán no disco pois, son 2 galegos e unha casi galega, porque é cordobesa pero afincada na Coruña, é dicir, que son 3 artistas que están moi vinculados a Galiza. Pero esa xente que é menos coñecida, que é máis minoritaria e que non é fácil que chegue a eles, no? Pero que eu teño moita admiración por eses artistas e que a mí me parecía importante pois trasladar, sobre todo, ese concepto da multiculturalidade, do plurilingüismo real, no? Que está aí ao pé noso, no? É dicir, non só parte do Estado español, sino tamén Portugal, que está aí ao noso carón e que parece que vivimos de costas, no? Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Bueno, é que eu creo que non
eu non creo que se poda desligar o político social da vida da xente, é dicir, a xente que non ten sensibilidade político-social e que vive afastada da súa xente, da realidade, do futuro. Entón, para mí, iso non ten sentido. Non creo que haiba ninguén no mundo que teña unha posición artística que este afastada do político social. Outra cousa é que queira afastarse, pero non, desde o momento en que estás facendo algo, estaste pronunciando. A arte ten que ser transformadora social, senón, para min non ten outra función, ou si ten, pero ten que mover cousas, ten que mover conciencias e ten que mover a vida, senón non ten sentido. Calquer movimento artístico sempre foi un cambio social, sempre foi asociado a un cambio social, a un cambio político, a un cambio histórico, Entón, eu creo que ten que ser así. Pero outra cousa é o que pense cada un, eu aí xa non me meto, ou cada unha. Cando estás moi sometido, certo é que falamos dende unha posición onde non está sometida a un mercado moi estricto, é dicir, por graza ou por desgraza casi estamos ausentes de industria, entón como que vivimos en esa pseudo-liberdade, por decirlo de algún xeito, que nos permite posicionarnos e facer a arte que queres, neste caso, as cancións, por arte é demais, facer as cancións que queremos. Que pacen non nacen, se vou cara abaixo, teño o teu regazo e un grodo de mar. Pois basicamente a miña música é unha música feita desde esta esquina, desde Galicia, con unha identidade, a miña propia idiosincrasia, mirando moito a xente, que tamén miro a min, é dicir, os meus problemas persoais, pero sempre tamén pensando moito na miña comunidade social, e no que me gustaría ou no que vexo. Creo que todo ten que ver, moito ten que ver con iso, e evidentemente co amor, que eu creo que é o único que move o mundo. O amor pola xente, o amor polas cousas, o amor propio, ese tipo de cousas que autoestima, ese tipo de cousas que parecen libros de autoaxuda, que parece que estamos sempre con esa historia, pero que realmente é o único que pode mover as cousas. Aquí o reducto é diverso, non hai etiquetas. Se cadra diría Pedreira da xubilación, poder deitarse e deixar que a vida te agache. Dende fora, evidentemente non falo de Andrés, Iván ou Vega, que son artistas que fan música máis para fora e para aquí, evidentemente, pero que non teñen descoñecemento do que é isto, Entón, eles e ela saben perfectamente onde están. Evidentemente, os galegos que gravan no disco e que xa tal, como Xavier, que é como meu irmão, Germán Díaz, Abel Rábade, Javier Otero, tamén saben perfectamente que é o que pasa aquí, ou Álex. E o rollo é cando te trasladas afora e non saben que existe isto, é dicir, que existe Galiza, que hai un pouco que si saben da música tradicional, porque é certo que a nosa música tradicional é unha música moi potente, donde realmente, levo dicindo en casi todas as entrevistas, e a verdad que o digo especialmente orgullosa, é dicir, é top, top na península, é do máis top que hai, sin dúbida, Eso soubemos gardalo, gardalo para engrandecelo, e eu creo que hai moita xente que o está engrandecendo de verdade. E despois, si coñecen o rock galego, pero a música de autoras coñécense, evidentemente, cousas que son así máis potentes a nivel de mediático e de vendas, pero hai moitas cousas que son máis descoñecidas e non saben realmente a que nivel se está traballando aquí, a nivel musical que se está traballando na Galiza, porque isto é moi potente, o jazz galego, hai rock, canción de autora e de autor, xente facendo cousas moi pequenas en moitos sitios, grupos realmente con sonoridades totalmente distintas.
e a música tradicional. Así que, por iso digo eu, que estamos a moito nivel, e isto é un rollo un pouco de autobombo, pero en serio que elas se quedaron sorprendidas, no, do que pasa aquí. Que pasa que se cadra non sabemos tanto trasladalo cara fora, ou nos costa que nos abran as fronteiras culturais de fora, no? Pero bueno, iso é tamén un problema de Estado, que creo que ten aí como pendente, no? Non polarizar as culturas, senón que sacar arriba as culturas que son máis pequenas e poñelas ao nivel do resto das culturas, no? Ou da cultura. Mudamos fronteiras por pontes, trazamos un novo mapa, abrindo cancelas con flores. Mentres tanto ti e máis eu buscamos olladas de alento. Hai que tirar as fronteiras e tender as pontes coa xente e botar abaixo todas as fronteiras, sobre todo as fronteiras que nos fan moito dano, no? Esas fronteiras capitalistas e esas fronteiras que realmente teñen que ver cos cartos e que son fronteiras sociais e que aniquilan os povos totalmente, porque nós estamos falando aquí do noso, que somos uns auténticos privilexiados, pero hai un montón de povos que se ven sometidos moitas veces a cultura na que entran e que non eso é unha colonización, no, cultural, non é ese rollo da integración, eso non existe, eso non existe. Entón creo que temos un pouco esa necesidade, no, de aliarnos entre os povos, entre as distintas culturas, e darnos a man e axudarnos. Estarei buscando a sombra dunha barra. Estarei chea de vida, chea de vida. Bueno, pues eu primeiro creo que hai que dar unha primeira escoita, así como que non quera cousa, deixalo aí soar, despois unha escoita máis atenta, e despois que poñan un pouco de atención nas linguas e no que lles transmiten. Os temas significan o mesmo que xa estaban os temas anteriores, polo tanto poden ir revisar as letras en galego que as atoparán, e a ver que lles produce, pero eu creo que é un disco que vas con ganas de redescubrir, vai gustar. Eu creo que sí. Non sei, xa me contarán. Xa me contarán. E despois non pasa nada que che guste máis a outra versión, que, pois a mí gustábame máis a outra versión, pois fantástico. Non, pois ten que ser así tamén, está ben. Eu quería escutar que o mañá existirá, que un verán chegará pra escribir outro final.